Para os mariñeiros de Carril, a dragaxe é unha demanda histórica. O presidente de Portos de Galicia entende a reivindicación e apunta que se está a tramitar con toda a celeridade que permita a legislación. Nos agardamos a finales deste ano que entra, estou falando entre o terceiro e cuarto trimestre, lá polo mes de outubro, polo mes de setembro, polo mes de novembro, contratar esa obra, a obra da dragaxe. Cando digo isto, quero facer patente as cautelas propias de calquer tramitación deste tipo que dependen dunha serie de administracións e dunha serie de departamentos de outras administracións. Outro dos asuntos estratégicos pro Porto de Carril é a ampliación da súa dársena para dar cabida a un maior número de embarcacións que a día de hoxe non contan con praza. O proceso de reordenación vai estar vencellado á dragaxe, sobre todo na zona da dársena antiga, onde se instalarían novos pantaláns. Por último, o director de Portos de Galicia comprometeuse a estudar unha proposta da confraría para ampliar as súas dependencias ao segundo andar da lonxa. Durán indicou que dende o goberno galego se está a definir a fórmula axeitada para poder destinar esta planta a usos formativos e tamén administrativos, tal como demanda a confraría. Os representantes dos mariñeiros pídenlle a Portos de Galicia que apuren os prazos ao máximo, aínda que tamén celebran o consenso que acadaron en todos os proxectos que están en marcha. A lonxa se nos queda anticuada, se nos queda obsoleta para os tempos que corren, para a actividade que nós desenvolvemos nela, é insuficiente, non solamente anticuada, senón que é tamén insuficiente. Espero que agora o presidente teña tempo de facer unha visita con nosas instalacións, unha vez rematada a conversa aquí, e tamén a dársena, como ben di o presidente, e recoñece, pois se queda pequena para a actividade que temos e para as embarcacións que temos no porto. Segundo apuntan dende a confraría, destas melloras depende garantir o presente do seu traballo, pero tamén o futuro dun sector clave para a zona.